esa categoría, que es esa, por certo. Cambiamos de asunto. Que pasa? Que Bernardo comezou a temporada de orquestras e hai algunhas, ademais, moi coñecidas que non atopan conductor para os seus trailers, non? Atención, Rocío, o combo dominicano busca camioneiro. Coa temporada alta a piques de comezar, como serían as condicións no seu día a día desta oferta? Pois, os condutores encargados de levar o tráiler co escenario saen 1 ou 2 horas antes que o resto de compañeiros cara ao destino da festa. Vale, dependerá un pouco esa hora, 2 horas, da distancia e de se coñecen ben como chegar a esa festa ou non. Se axudan na montaxe, que non é un requisito proposto que se oferta, tardarían unhas 2 horas e media en montar. Cean e dormen nas horas mortas ata que remata a verbena, iso sí que é así, e o remate toca recoller de novo durante esas 2 horas e media de desmontaxe ou agardar a que remate a desmontaxe, e adoitan acabar sobre as 7:30 da mañá, máis ou menos. Non volven a casa a dormir, senón que parten xa directos cara ao seguinte destino de festa. O tráiler saben que vai máis lento que a furgoneta ou o autobús do resto de persoal, e a temporada dos profesionais neste caso duraría 6 meses e incluiría 100 datas, é dicir, unhas 100 actuacións nese medio ano de traballo. Estarán preguntándose, e o salario? Aseguran que este chofer cobrará ben. Pero con ben non nos chega. Queremos saber máis, por iso mandamos a Fátima Mella a coñecer a fondo esta oferta. A ver, compañeira, non piden experiencia, están dispostos a negociar. A ver se vai haber algún interesado ou interesada vendo o termómetro. Fátima, que máis sabemos desta oferta de procura de camioneiro? Estou segura de que algún compañeiro amigo Bernardo está vendo agora o termómetro. Mira, eu xa estou facendo prácticas tamén por se, olles, teño que cambiar de sector, e mira, o único que me falta é o... Ai, vou, espérate, é polo menos ter práctica para baixar do camión. É o carné, pero polo demais, contanos Cirano, está aí esperando, ai, olles, pode ser a nova chofer do Combo Dominicano. Contanos Cirano, que non pedides, que tal Cirano, moitos requisitos, non? No. Bueno, que sepa conducir, que tenga carné de camión, todos los carnés, el CAP y todo eso. Y bueno, y más nada, es fácil. É fácil, bueno, ter o carné de tráiler que decimos, bueno, un carné específico, eso sí. Sí, el de tráiler, sí, tiene que ser de tráiler, sí, porque es para llevar el tren de carretera de nosotros, el camión de apoyo del Combo Dominicano y bueno, y es fácil, o sea, con tener todos los carnés, o sea, el carnet de tráiler es el principal requisito que tiene el puesto de trabajo que estamos buscando, ¿no? Solicitando. Vos dicides, Cirano, que estades dispostos a negociar, porque isto está ben pagado. A xente na casa quere saber canto vai cobrar este chofer ou esta chofer. Bueno, se paga bien, o sea, se paga bien. Que llamen, que se paga bien. Y bueno, nosotros en el caso nuestro, pues en las orquestas normalmente los choferes echan una mano para desmontar y montar el escenario, que en nuestro caso, que también estamos abiertos a que si solamente chofer, también lo cogemos solo chofer, ¿sabes? Que no, en el caso nuestro da un poco lo mismo, ¿sabes? Negociades. O único, sí. Claro, Cirano, que... Sí, si nos ayuda a montar el escenario, pues más pasta. Ay, oye, ide tomando nota, amigos da casa, que isto ten boa pinta. O único, claro, as fins de semana é a historia. Sí, la problemática que vemos en el sector de las orquestas es que, claro, y lo que se palpa es que es un oficio de que en el caso de las orquestas, a trabajar también los fines de semana, todo eso, es un poquito más complicado, ¿sabes? Siempre, cuando te dicen, que tengo que hablar con la mujer, tal, dices tú, fin de semana, en la calle, trabajando, es un poco un hándicap ahí que tiene negativo, de que pasas mucho tiempo fuera de la casa, sales temprano, llegas al otro día. Está co combo. Mirad, amigos da casa, estamos aquí con Alen, non marchamos aínda, estamos con Alen que ele é chofer do Combo, un dos dous que hai, falta un terceiro, pero non eres só chofer, eres moitas máis cousas que vemos que eres técnico e todo. Vou facendo de todo un poquinho. Alen, a ver, anima a xentiña da casa que teña os carnés de tráiler, o carné de tráiler, que veña a traballar con vos, por qué? A ver, a mí é unha cosa que levo vivindo toda a vida desto e a verdad que é moi bonito. Andar de festa en festa, de pueblo en pueblo, traballando nesto, sobre todo. Claro, dicía Cirano que as fins de semana están sacrificadas. Sí, pero calquer outro traballo tamén está sacrificado, como camarero ou outros traballos tamén traballan fin de semana. Porque a ti non che importa, de venres a luns e así, non? Sí, eu estou encantado da vida. E a xente maja. Non o cambio por nada. Pois anima a xentiña, non? Conocer xente nova todos os días, público, comisións de festas, pueblos, moitas cousas. E ides co Combo, que non é calquera... Un traballo normal, igual moi rutinario, todos os días o mismo, a mesma xente, o mesmo sitio, o mesmo lugar, nós sempre estamos cambiando, de un lado a outro. Bueno,
pois eu creo que queda claro con Alen e tamén con Cirano, graciñas aos dous. Cirano, que veña quen queira, que chame o combo. Sí, que llame, que llame. Y estamos aquí esperando. Veña, compañeiros, a chamar. Pois queda claro, 12:54 minutos, María, que chamen os pobres do Combo Dominicano. Pues mira, o exemplo deste outro chofer é unha maravilla. O problema é claro, que non todo mundo que queira chamar non ten o carné, porque tens que ter o carné de chofer. Claro, aquí que dificultades ves para que a xente non se apunte? Vexo moita xente, pois, ao mellor que chamaría, pero claro, non ter o carné de chofer. Eu teño un cliente que trabou traballando moito tempo tamén de chofer dunha orquesta, e el traballou varios anos. El dicía, o traballo sí que me gustaba, porque é verdad que o problema era que hai orquestas máis pequenas que teñen que facer a sesión vermú, entonces claro, aí é máis duro. E tiña que montar tamén escenarios. Sí, axudan a montar, casi todos axudan a montar. O problema é que el ten dous nenos pequenos e dicía, claro, é que a temporada de verán non vi os meus fillos en todo o verano, pero compensa económicamente, depende da situación. Pero que aí somos vou, non, Ana? Aí contábanos Bernardo antes, o timing non é doado, Todo vai depender dos cartos que paguen, porque se un está cobrando durante 6 meses bastantes cartos e demais, pois terá despois para estar máis meses na casa, e seguro que a min faltoume que dixeran o que van pagar, porque digo, pagamos ben, pero definamos ben. 1.500, 2.000, claro, que temos que sabelo, non? Igual Ana ten o carné de camión, Non collo ningún coche. E fixadevos como debe estar a cousa, Héctor, que xa din, non fai falta que monten, é dicir, xa con que conduzan. Ese é o nivel de desesperación, porque ao final eu supoño que vense que xa estamos na primavera, que estamos próximos ao verán, que a temporada forte... Si é certo que as orquestas ahora xa nunca paran en todo o ano, non? Pero a temporada forte está a piques de empezar e ven que lles falta un camioneiro, non? Entón, bueno, a desesperación está aí, tamén supoño que irán subindo o salario, e a verdade é que si é certo que o carné de camión custa carto sacalo, pero vemos que hai falta de camioneiros en todos os lados, sempre estamos falando desa falta, así que é unha boa opción. Fixemos aquí máis eco do bar Stop, a ver se temos sorte e atopamos aí camioneiro pro Combo Dominicano. Bueno, xa estamos...